Tens que falar. Tens que ir con... Entón eu dixen, pero como podía dicir outra cousa, dixen que o corvo non é un dos animais máis cariñosos do mundo. Estamos moi equivocados con o corvo, eh? Bueno, ves, xa está. Como? Escoita, Odín, Esopo, William Shakespeare, e todo falaron do animal máis inteligente que podía haber o corvo. Odín utilizaba 2 corvos para saber en que dirección tiña que ir. Esopo fixo un experimento na súa fábula fabulosa. Nunca mellor dito. Non había agua. O corvo quería meter e o corvo pensou como tiña que coller a agua. Entón foi collendo pedriñas e meteu no frasco hasta que a agua subeu. Se dice que o corvo chega a inteligencia dun neno de 8 anos e despois do primate. É un animal moi Pero se xa inteligente. falamos onte e estamos de acordo que é listo, dicimos cariños. Home, non é moi cariñoso. Porque temos... Xa non ten pinta, ti velo non ves como un loro, non? Xa ten pinta así máis. Pero dis que falan, Sí, é que isto, os animalistas vais votar a un, pero... Pois non digas nada. Non, votar calada. Tamén ten razón. Para que te vas meter... Non me vou meter en funduras máis, pero... Dis que fala, dis que o corvo Sí. fala Como millón de... como nos chaman aos gregos cando vamos de sotana negra? Aí ven o corvo. Non entendes? Bueno, Sara, hoxe tamén ven É un que pouco por eso o cho corvo, digo, Ah, é verdad, xa non me Ven un acordaba pouco, deso, corvo. que se dicía, chamaba aí ven señor o corvo, Oscuras, ven o cuidado. corvo. Sí. Verdad, non me acordaba deso. Mira, meu sogro tuvo un, como mascota. Cura. Non, pero non. Non. Un corvo. Pero de mascota. Sí, en serio. Pero levaba aquí, no. No, a ver, tanto non, Non era pero... pirata, pero non? a cadea, No, o sea, el viña á ventana, non deixáballe o que, bueno, pan as súas lideiras, e viña o corvo, non? El iba á abeja e tal, e o corvo iba alrededor dele e tal, pero tranquilo, o sea, sin meterse con nadie, ni nada. Pero como sabía que era o mismo corvo sempre? Home, porque é raro non que che vañen xa todos os días un corvo á habitación, non? Pero a miñor era outro. Bueno, non me quites a ilusión tampouco. A ver, eu estou pensando neso. neso. distinto cada día. No, pero sí, Bueno, moito se era tempo, tan listo como o noso seguinte protagonista, igual seguramente sexa o mismo. Neste caso, Lino é o seu propietario e o corvo chámase Curro. Ímolo ver aí como interactúan entre os dous. E mira, un paseiño como... Sí. Mira, vámonos a cantar. Chiquitín, pequeñito del alma, duérmete. Este Lino non é o corvo, Yo te quiero a ti un montón. Duerme, curriño, duerme. Eche O moito, curriño, que daba hipnotizado, eche moito. Que che parece a nana de Lino, No, que Curro? se fai esto Djokovic criticámoslo. Puñémolo a parir, ¿sabes? ¿Cómo está ese señor? Normal, pan de vai. Lino, que tal? Moi boas tardes. Hola, boas tardes. Pero non me digas, é Lino o... O que lle cantaba o corvo. Sí, señor. No, o que lle cantaba ao corvo era o meu xenro. Ah, era o teu xenro que lle cantaba. Perdón, Lino. Pois ten boa voz tamén teu xenro, Hombre, é que ten un grupo que canta, Pero Sí, Lino, señor. de onde saiu o corvo? O corvo saleu, supoño que caeu do niño, estaba no pinar de San Xurxo, en Doniños. Sí. E collino, porque eu vin todo o pobre medio moribundo, e íbamos a muller e eu dixen, mira un corvo. E me dixo, deixa o corvo. E dixen, vou non levar, que senón morre. Era pequeniño, claro. Era así, era un poliño. Non voaba aínda. No, que va. No. Empezaba a voar, empezaba. Sí, señor. E ti co dicho corvo, levache para casa a tua muller encantada, claro. A miña muller encantada daquela, pero ahora non está tanto. Por qué? Porque van pasando os anos de matrimonio. Porque e... lle pica, o corvo non quere saber Como nada que lle con el. pica o corvo a tua muller? Sí. E este é un exemplo que me trae desde que o corvo é cariñoso. Non quere E saber pica nada a con muller. ela. Home, por favor. Home, pero algo lle fai a tua muller igual, pero se contigo é cariñoso, co teu xenro, que tal? Véselle tamén cariñoso, co xenro. Tamén é cariñoso, sí. E a quen non quere na casa o corvo, entón? A un neto meu é máis a miña muller. Non lo Caramba. quiere ver. Non me digas que pica o Pica a neto. muller. Pero o caso curioso é que a miña muller é moito máis amante dos animales que eu. Sin embargo, ela non quere. E iso, que pasa aí? Pois non sei que pasa. É che dicir que os loros tamén o fan, Os loros eligen a un dono, non? Sí, E comillas, sí, ainda que ti lle ideas de comer e tal, non te queren, o sea, queren a ese dono e fuera. Ten Non, celos. tamén polo olor. Non É son probable celos, que eligen este lle pase a igual. seu, sabes?
Sí, probable sí. que a este lle pase o mismo. Sí. Non, pasa que a tua muller ten medo que lle quite os ollos. Porque, No, pero eso é unha leyenda que eu había escoitado sempre de neno, pero é mentira, porque eu puxenlle moitas veces a cara así cerca con precaución, claro. Pero non, Caramba, non ti ven arriesgalle afectar os tamén, ollos. Lino. Sí, ó. No, pero no. ele anda ceibo por aí, anda solto. Sí, anda, ela está totalmente en libertad. E non marchou nunca. Bueno, tuvo un par de aventuras que debeu de ter estes días unha tamén. O pobre estuvo, pensei que me morría, porque estuvo todo, deberonlle zurrar os outros. Estuvo moi mal o pobre, pero bueno, agora xa se está recuperando. Cantos anos ten o corvo? Pois vai cumprir un ano agora para a primavera. Non sei canto vive un corvo, claro. 8 anos me parece que dixeron Tranquilamente. É un chaval. Mira, esta foto é da hora de hoxe pola mañá que me estaba esperando. Como esperando? Me non ves, teño acostumbrado, mira, Sí. leva unha mascarilla. Non los puedes ver, eh? Non, si eu... Si, eu estou de acordo que son moi listos e son moi... Pero... Non é unha raza que che vaya. Como cariño está lle picando a muller. Home, xa, bueno. No. Bueno, pero eso quen sabe por qué é, porque a mí, sin embargo, pois non me pica e anda comigo para todos os sitios. Sí, home, claro. Se ve unha persona na miña casa, a mí non me dá vareadas, pero dalle vareadas aos outros. Non, en principio non volvo a invitar a casa. Sí, pero mira, a ti, por exemplo, aí tente Roberto Vilar, e ao mellor o que te veña a outro programa, pois non te quere. Entonces, Oh, claro. E como se chama? Como se chama o corvo? eu puxenlle curro por chamarlle algo. Curro, sí, como da mascota de Expo de... E falan, porque eu teño oído que falaban. Bueno, sí, cando digolle algunhas veces que se poña, que se ría e ríese, pero el ladra igual que o can, porque anda seguido co can. Entonces, Anda co can. E co can lévase ben ou lévase como a muller? ai no, o can lévase genial, Sí, anda, bueno, polo menos. Sí, pídelle comida e todo, pois debelle parecer que é o pai, porque como é negro como a él. Que o can se leva moi mal tamén é cagata. A cagata non. Cagata lévase fatal porque lle zosca, e lo amo. A mí o que me chama a atención é que non marche. Pois non marcha. Non marcha. Sabes que este el ceibo solto por aí, é que non Tuvo marcha. unhas cuantas aventuras, pero non vai, ven a dormir sempre á finca. Entendo que está castrado o que? Pois non le vai a castrar, non. Ademais non sei se é un corvo ou unha corva. Vaya cariño que hai. E agora, cuidado que... É super cariñoso. Mira, a xente pasa por ali. Lino. Unha persona super cariñoso non che pica na muller e no neto. Ah, no, bueno. Hai de todo. Pero eso, Dille tú, vamos a dicir que é amable. Como? Que eso había que preguntarle a él por que o fai. Bueno, claro, tamén terá a súa razón. Claro. Non lle zoscaría a túa muller sin que a vires ti o... Ah, eso Claro. non sei. Ai. Pero tes un neto tamén, non tes un neto? Teño un neto e máis dúas netas, que é o orgullo do abuelo. Claro. E cos netos que tal? Con unha das netas que lle gustan moito os animales, lévase bastante ben, pero ca outra tampouco se leva moi ben. Padre, teñen personalidade, teñen carácter. Teñen Sí. un sentido de jerarquía enorme. Moito carácter ten. Enorme, ademais, que saben que cando non poden meterse, cando sí, cando non. En Xapón é onde máis ves a listeza deles. Sabes que fan en Xapón? Tiran as nueces. Cando paran os coches no semáforo, tiran as nueces. E pasa o coche, as machaca, e despois eles, cando paran os coches, volven a collelas. Que me dis? Eso pasa pola cabeza a un corvo? En Xapón. Sí. Ostras, pero van dominar o mundo, son listísimos, son máis listos que nós. Sí. Bueno, E teñen un tampouco é sentido de tanta cousa, jerarquía de que enorme. pasa o coche, poña nós para que lle rompa a nozo Pa que non coche. para, no? Tampouco me parece eso para darlle un bachiller. A ver, que cada ano que se dan as badaladas explícase todas as televisións. O sea, me refiero... Pois es corvo está para dar as badaladas. Hai que pensar moito, Sí, no sí, sí, semáforo, sí. ver aí, Supero- poñelle no paso de roda, Sí. ten mérito, Aproveita. Sí, señor, Lino. moi ben. Lino, Que, dime... traino aquí ao programa un xoves. A ver a quen lle pica. El non poido sacar dali, el está na súa finca. Claro. Eu amo da finca. El é malocán. Pois, nada, pois para verse, a disfrutar do curro. Vale,
Moi ben, Que moi viva ben. moitos anos. Eu a verdad que tiña outra creencia tamén dos Claro. corvos, pero en realidad este é moi especial, moi especial. Claro que sí. Pois gracias por compartilo, Lino. Unha Pois aperta. un abrazo. Gracias. Un abrazo. Saludos. Nada, peor, quedamos peor que estábamos. Home, fíjate na muller, xa me dirás. Bueno, a ver É se super podemos... cariñoso, dice. Sí, súper, Pero súper. claro, tú imagínate a muller cando escoita dicir é super cariñoso, dicen, non é super cariñoso, Lino. A entrevista está...